O BNG entende que é responsabilidade do goberno local decidir as obras a incluir no plan provincial en función das propostas recollidas nos encontros veciñais. O que si rexeitan é a realización de obras exclusivamente de pavimentación, sen contemplar unha actuación integral coa dotación de redes. Solo vamos a aprobar aquelas obras que conleven unha actuación integral, unha actuación na que se faga o cometemento do saneamento naquelas zonas onde non o haxa, onde se xa necesario, e tamén a canalización das pluviais. En canto ás actuacións de carácter global que propoñen, destacan a instalación de sendas peonís para conectar as aldeas e garantir a seguridade dos peóns, tamén a humanización dos paseos e espazos públicos, así como a creación dun parque infantil cuberto e unha área de lecer para a mocidade. Unha das nosas propostas é a creación dunha área para os nosos xóvenes, onde podan estar e onde podan estar tranquilamente e facer actividades pois, que a eles lle gustan. Ademais da recuperación e do mantemento do que xa temos, a recuperación dos espazos públicos, dos paseos, no que se investeu unha cantidad importante de cartos e que a día de hoxe están abandonados. O paseo do Freixo, o do Albán, o do Río Tins aquí na Serra, o da Ponte en Afonso. En materia de infraestructuras deportivas, propoñen tamén o arranxo da cuberta do Polideportivo da Serra ou a adecuación das instalacións do Club de Piragüismo Taxamar.